ben. Ti que crees, María? Eu penso que non saben as reglas da biblioteca. Eu tamén, pero teño unha pregunta. Cal é o vosso conto preferido? Non nos acordamos. Pero non saben os personaxes? A cigarra e a hormiga, creo que sí. Sí, ese. Ese lemos un pouco. Vos Parece moi boa idea. E a vos? Máis ilusión, por favor. A cigarra e a formiga. A cigarra pasaba o verán feliz e contenta, cantando sobre as follas das silveiras. Non comprendía por que a formiga traballaba arreo durante todo o día, baixo dos ardentes raios do sol. E pensaba que acariciar todo ese gran... Pensaba acariciar todo ese gran con esta calor que afabamento. Pasou o tempo, rematou o verán. Chegou e marchou o outono, e asomou o frío inverno. A cigarra goreceuse no seu agocho, e desde alí viu pasar as nubes. Ouviu bater a chuvia, soar o vento e caer a neve. E un día máis cedo que tarde acabáronselle as provisións. Non lle quedou nin un gran de millo, nin de centeo nin de avea. Non tiña no seu recuncho nin unha mosca, nin unha miserando de verme que levar a boca. Nada de nada. Daquela lembrouse de como a incansable formiga transportaba os grans nos días de verán. Miña veciña, podrías prestarme un pouco do teu gran para poder pasar o inverno? Tintes tanto, prometo desenvolverte de contado e con ganar.